16, en Cangas, África, Antártida, América, non é unha reunión da ONU, non, é o rol da coral de Bueu. Os homes, porque rapazas, son as donas de todo o tesouro da ría, coa cantarea da fábrica de Basó, de tanto pacar sardiñas, e as mansiñas perdidas, en fin, vémonos en Cangas.